Cunha soa chamada é posible gozar dunhas sardiñadas sen ter que manchar a grella nin encher a cociña de fume e de cheiros. Vexan. Se non queres vir a Malpica a comer as millores sardiñas do mundo, non veñas, queda na casa, xa levan a casa, vamos a casa. Anúncianse así nas redes sociais. Neste negocio encárganse persoalmente de todo, ata de facer a publicidade dun servizo innovador. A xente chámanos, oye, pois mira, para as 8 da tarde queremos tanta ración de sardiña. Levamos a sardiña malo pan, collemos un tupper e levamos como se fóramos os americanos, os telepizza, pero somos de Galicia. As sardiñas van directamente do Porto á grella. Peixe de Malpica, ao poder ser, cando non hai moito nordeste, temos aquí buscar ali a Coruña ou a Laxo, ou que é onde máis próximos tean. Os barcos xa nos chaman, levamos a sardiña especial, xa chaman sardiña Conchita. Levamos a sardiña Conchita, xa vamos buscalas e listo. Preparanlas na grella ao xeito tradicional e cando están listas saen con elas ao reparto. Vale, pois moitas gracias. Os clientes din que o que as proba repite. Comerán 5, comerán 10, pero sí, repiten, sí, porque están moi saborosas e funciona moi ben. Porque saben moito, estas sardiñas son materiales, son as mellores que hai, de verdade. Está moi boa a sardiña esta. Neste negocio tamén ofrecen outros servizos. No verán montan o posto en Malpica e van ademais a outros lugares. Nós tamén temos para eventos, chamamos eventos. No mês de junio, pois, a verdade que foi moi bo, chamamos para cumpleaños, cando son 80 ou 100, pois vamos tamén. Facemos sardiñas, e moitas veces facemos churrasco máis pulpo tamén, Pero, bueno, nós somos de sardiñas. Todo isto para que calquera poida gozar deste prato típico do verán sen complicarse a vida.